Máis fondos europeos para proxectos do Concello de Pontevedra. Son máis de 2,7 millóns de euros que chegarán á cidade para financiar a reforma da Rúa Santiña e a instalación de sensores para mellorar o tráfico. Seguir afondando na calidade de vida dos veciños de Pontevedra e seguir afondando na millora do ambiente e a loita contra o cambio climático, non? Obviamente, este investimento de fondos europeos vainos a liberar unha parte importante de orzamento para facer outras actuacións que están tamén previstas e que son necesarias, non? Os cartos chegan dende os fondos destinados ás zonas de baixas emisións, algo que dende o goberno local interpretan como o apoio definitivo á fórmula escollida para aplicar a nova norma, converter toda Pontevedra nunha zona de baixas emisións, restrinxindo o tráfico. Para min hoxe é un gran día para Pontevedra. Vense de confirmar que a opción que escolleu Pontevedra para a zona de baixas emisións pois é correcta, é válida. Cando falo da opción que colleu Pontevedra para baixas emisións, estamos falando de non irlle ao peto dos veciños e veciñas. Fernández Lores tamén fixo balance da contía de proxectos que se financiaran en Pontevedra con fondos europeos. Dos 8 que se presentaron as convocatorias, 1 e 2 dos PIREP e as das zonas de baixas emisións concederon financiamento para 5. É unha porcentaxe moi alta, non? Respecto a outras cidades. Por lo tanto, esa idea de que non sabemos presentar proxectos e xestionar proxectos vai ser que non. En concreto, o proxecto de reforma da Santiña recibirá unha chega de 1,6 millóns de euros, preto do 90% do orzamento previsto, que acada os 1,8 millóns. En canto de instalación de sensores para controlar a mobilidade, os parámetros de contaminación e os fluxos de tráfico na cidade, recibirá 1,1 millóns de euros dos 1,5 orzamentados.